Nun tempo non tan afastado, nunha pequena aldea rodeada de bosques frondosos, vivía unha nena coñecida como Carapuchiña Vermella. Carapuchiña, miña filla, a túa boiña está un pouco delicada. Leva esta cesta con pan, mel e unha torta recén feita. Sí, mamá, irei polo camiño curto e non falarei con descoñecidos. E lembra, o bosque pode agochar perigos. Vale, volvo pronto. E así, coa súa capa vermella e o corazón inocente, iniciou o camiño cara a casa da boiña. Lembrade que os contos tradicionais son por algo tradicionais e contan a nosa historia. E por iso é moi importante facer referencia a estes contos e saber que o lobo representa o medo e o terror. Vale? Entón, é importante traballar as nosas tradicións tal e como están escritas. Pensade que as historias tradicionais forman parte da nosa cultura e dos nosos avós e nosos ancestros. Por iso é importante tomalas así como veñen. É importante que nos o traballemos así. Que fermoso está o bosque hoxe. As árbores parecen máis altas e o aire cheira a herba mollada. Mamá sempre di que non me desvíe do camiño e non o farei. A aboiña estará agardando por min. Seguro que se vai poñer moi contenta, xa que vai tempo que non lle fago unha visita. Ai, e cando vexa a torta que lle levo... Aínda que o bosque a veces parece moi silencioso. Nunca pasa nada. Se sigo o camiño correcto, nada pode sair mal. Por que o lobo ten que ser sempre o malo? Vai arroio. Podería estar sendo víctima da boiña, que o ten traballando no xardín. A miña avoa ten ao meu pai traballando todo o día no xardín. A min doeme todo, e logo marcha a bailes de salón. Poderíamos aproveitar para ensinar os produtos de apoio que fixemos con Natu, para facilitar a vida das persoas maiores. O calcetíns. Eu li nunha versión onde o lobo era vegetariano. Vegetariano? O que me faltaba? Un lobo é un lobo, e a tradición é a tradición. Pero as persoas poden cambiar. E ás veces pensamos que alguén é só malo por o seu aspecto. Isto non é unha persoa, é un lobo, e un lobo sempre vai ser un lobo. No conto, o lobo non é normal. Fala, os lobos non falan. E disfrazase da boiña, moi normal non é. Que non te líen, As cousas son como son, e a obra é a obra, punto. Sí, está todo clarísimo, non te preocupes, todo controlado. Xa cheguei. A boiña debe de estar descansando. A boiña son eu, Carapuchiña. Vedes? Aquí o lobo come cenorias. E a boiña non necesita precisamente que a rescaten. Baila que non besas. Pois como paso que creo que está pasando aquí, a ver quen nos rescata a nós. Porque eu soy dun lobo que é dos de verdade. Sorpresa! Fixemos unha torta. Sí, xa tardabas. A boiña, eu tamén che traio cousas xeniais. Un calcetíns. Ai, que ben! Alguén se preguntou algunha vez se había unha forma máis sinxela de poñer os calcetíns? Eu tamén. Queres ser non? É de cenoria, xa sabes que eu non como carne.
Hoxe aprendimos todos moito. Aprendimos da tradición e do que pasa cando alguén decide mirala de outro xeito. Aprendemos, sí. Especialmente eu. Vedes, aquí o lobo come cenoura, pero non... Só que creo que está pasando aquí, eu sei dun lobo que é dos de verdade.